Pois entramos de cheo neste minuto final e xa temos preparada a nosa principal protagonista que ven de Camelle, que se chama Chenia, que é campeón de España e que é porteira do Fisober. Sí. Ora falta un título máis, que é ser campeón hoxe do Atrápame se podes, porque ademais dese xogo de construcción, se consigues nese minuto final 3 acertos das 5 preguntas que che hai facer, levarás a videoconsola. Cousa boa, non, Chenia? Pois veña, vamos a intentar pelexar por esa videoconsola. Concentración, xa temos o plató en vermello, xa está Chenia concentrada, pero faltanos por coñecer os 5 temas polos que imos preguntar, que son inglés, nais, siglas, provincias e matemáticas. Ese é o menú que temos para ti de merenda, Chenia. 3 preguntas de 5 e conseguimos a videoconsola. Preparada? Sí. Pois veña, moitísima sorte. E tempo, inglés. Termo en inglés que fai referencia ao acoso escolar. Bullying. Correcto. Nais, como son as mamis fans da cantante Rosalía. Motomamis. É correcto. Siglas. Se queres ser a cabra, dinos que significan as siglas GOAT. Paso. Paramos o tempo. Empezou a cousa moi ben. 2 de 2, clavando a de motomamis, clavando tamén a do bullying, e quédanos esas siglas. GOAT. G-O-A-T. Sí. Seguro que che soa? Pois veña, damoslle unha pensadiña e preparada, porque isto continúa. Tempo, non é correcto. Provincias, en que provincia galega sitúas vilas como a Becerreá ou o Corgo? Ourense. Non é correcto. Matemáticas, triángulo que ten 2 lados iguais. Isósceles. Paramos o tempo. Tamén me pasaba a mí indicativo isósceles. A veces costa o isósceles, Isósceles dixeches. Sí. Buscábamos o triángulo que ten 2 lados igual e un desigual. O que ten os 3 iguais é o equilátero, o que ten cada un de seu pai e de súa nai é o escaleno, e o que ten 2 lados iguais é tempo. Isósceles, correcto. Siglas, se queres ser a cabra, dinos que significan as siglas GOAT. Bueno, muy bueno. Non é correcto. Provincias, en que provincia galega sitúas vilas como a Becerreá ou o Corgo? Lugo. É correcto. Siglas, se queres ser a cabra, dinos que significan as siglas GOAT. En inglés, GOAT. Non me sei. Non nos sai un segundiño. Tempo! O mellor de todos os tempos, the greatest of all time, e a mellor de hoxe no Atrápame foi Chenia. Parabéns para Chenia. Con eses 4 acertos neste minuto final levas a videoconsola. Xa tiña ela fichada, xa enganchou rapidamente para Camelle que vai Chenia e a videoconsola. Graciñas por vir e, sobre todo, os da casa, seguidenos no Atrápame, que temos máis especiais, con máis nenos e con máis agasallos. Vémonos, ata a festa. Moi ben. Chao.